Faise imposible recoñecelo, pero este é o aspecto que o Concello quere dar ao antigo edificio do Conservatorio de Música de Pontevedra, na rúa Alfonso XIII. Un deseño de vanguarda para un proxecto pioneiro, un laboratorio da creatividade. Consideramos que debe haber un espacio de calidade donde se poida reunir tanto a iniciativa pública como a iniciativa privada relacionada con esa creatividade e esa actividade económica dunha cidade 4.0, dunha cidade moderna. Non? O edificio ten unha superficie duns 1.500 metros cadrados útiles repartidos nun soto, planta baixa, 6 andares e unha baixo cuberta. O investimento calculado é de 1,5 millóns de euros e a intención do Concello é que ata un 60% sexa financiado con fondos europeos. De conseguilos, a obra tería que estar rematada no 2024. Esas tres fases que se recollen en todo o edificio, non? A fase desa aceleradora de economía social onde xurden as empresas onde se traballa, a fase de elaboración dos 3 talleres e, por último, nesta planta baixa, a fase de testeo, non? É que un emprendedor, antes de salir ou vender o seu produto, poida ter un pequeno feedback ou unha pequena retroalimentación se o produto é o que pide a sociedade. En concreto, o soto acollerá unha sala audiovisual e a sede do Seminario Permanente de Jazz. A planta baixa será un espazo de testeo e as dúas primeiras acollerán unha aceleradora. Existe un acordo cunha asociación de cooperativas galega para establecer a primeira aceleradora de economía social de Galiza. Polo tanto, serán a propia asociación que determine cales van a ser os requisitos de acceso. Os andares terceiro, cuarto e quinto destinaránse a obradoiros relacionados coa carpintería, cerámica, o deseño industrial ou os materiais textis, entre outros. O sexto, pola súa banda, converterase nunha residencia para creadores e o baixo cuberta será unha gran terraza. É unha aposta decidida desta cidade pola creatividade, pero non só como unha actividade artística ou residual, sino tamén como un potente elemento dinamizador a nivel económico da nosa cidade. A intención do Concello é desenvolver este proxecto en estreita colaboración coa Universidade de Vigo e o seu campus CREA, ademais de escoitar a outros actores do sector cultural e creativo.